O teclado e o rato pasaron á historia. Un programa desta empresa española situada en Bruselas fai posible que os ordenadores actúen ao dictado da voz. A máquina recoñece con facilidade o español, pero tamén outras linguas tales como o inglés, o francés ou mesmo o xaponés. Buenos días a nuestros amigos de la televisión gallega. Estamos haciendo una demostración real, en directo, del sistema de reconocimiento vocal que utiliza la Unión Europea. Segundo Máximo, responsable desta empresa, non está lonxe o día en que estes ordenadores portátiles poidan realizar traducción en 3 linguas, case de forma simultánea, algo no que xa comezaron a traballar nas institucións da Unión, a empresa máis grande de traducción lingüística do mundo. Pero hai máis, estudian xa a posibilidade de que mediante uns sensores especiais fixados á cabeza a máquina sexa capaz de ler o pensamento sen necesidade de falar. El futuro a 3 años vistas de nuestra relación con el ordenador es la voz. Y a 5 o 10 años vistas incluso se dice que será el pensamiento, ¿verdad? Pero hoy por hoy, y lo dice el propio Bill Gates, de aquí a 3 años desaparecerán los teclados, los ratones y hablaremos de forma natural con la máquina. Este sistema non só lle vai facilitar o traballo a persoas con dificultades físicas ou psíquicas, senón tamén en xeral a moitos profesionais. Uns 23 millóns de persoas padecen doenzas relacionadas cun uso prolongado do teclado e do rato. Este sistema informático presenta tamén unha nova situación para o sistema educativo, pois que se xeralice o seu uso será só cuestión de tempo. Daquela, calquera persoa poderá escribir perfectamente unha lingua sin dominar a súa ortografía.